Chegan as festas do verán a Queiruga con grandes orquestras e atuacións. Comezan o mércores 24 e novamente mantenhen o listo moi alto. O próximo mércores 24 de suyo inician sen a parroquia sonense de Queiruga as festas do verán a honra da virse dos remedios e a virse do carme. O mércores 24 contarán con misas durante o día a partir das 11 verbena co orquestra New York o cantante Henry Méndez e a discoteca móvil M Music. O 25 festa na honra da virse dos remedios con música tradicional durante o día coa Asociación Folclórica Chorimas a unha misa solene o seu remate sesión Bermud amenizada pola Orquestra Triunfo con degustación gratuita de empanada. A partir das cinco, os pequenos da casa poderán desfrutar de actividades lúdicas con hinchables gratuitos, toro mecánico e festa da escuma, verbena nocturna coas orquestras, o combo dominicano e triunfo, discoteca móvil, chocolate e DJ Quique Varela. O Benres 26, gran día na honra da Virxe do Carme, terá comezo coa alborada da Asociación Folclórica Chorimas. As 12 sairá a procesión dende o campo da festa Tanadelas. Contará co acompañamento musical da banda de música de Camaño e Asociación Folclórica. A unha celebrarase a misa solene na honra a Santa no Porto de Nadelas. As dúas, todos os asistentes poderán disfrutar dunha gran sardiñada popular con sardiñas, broa e pan amenizada pola charanga mecánica. As cinco, novamente hinchables nesta ocasión de auga para os rapaces, e a as oito terá lugar a exhibición de taekwondo. As once os presentes poderán desfrutar cunha gran tirada de fogos e a verbena coa orquestra Los Satélites e discoteca móvil CDC. O día 24 contamos coa orquestra e New York, e o famoso Henry Méndez, e despois para os que máis aguanten, a discoteca e a Emi Music o 25 contamos ca Orquesta Triunfo, que estará na sesión, na sesión Bermú tamén, e teremos un panada gratis para todos. Logo virá eh, o Combo Dominicano, que é a máis famosa que vai por aquí, e logo temos o DJ Kike Varela, coa discoteca Chocolate. E logo o, 25, o 26, que é o último día, o Benres, temo, eh, contamos coa Orquesta e eh, Los Satélites, temos eh, as 12 a salida da, da procesión que vai desde aquí, desde o campo da festa, hasta na delas, e logo temos a arciñada gratis, con broa, viño, pan, todo gratis. E logo, para os que máis aguanten, teremos a discoteca CDC. Despois do éxito das pasadas festas nas que se congregaron máis de 5.000 persoas, este ano en Queiruga desplegan novamente todo o seu potencial nove persoas traballaron arreo na comisión de festas. Malía ser unha parroquia con pouco máis de 700 habitantes, realizan uns festesos que non envidian a máis grande das cidades. 700 habitantes, máis ou menos, é verdade que con moito traballo. Traballamos pff, un ano vendendo moitísimas cousas, e, bueno, a verdade que os veciños colaboran moitísimo, tanto se queirúa como os alrededores, e sin eles non sería posible, verdad. O ano pasado, de feito, a pesar de que somos 700 habitantes, miñeron máis de 5.000 personas o día de King en África. Unha barbaridade, verdad. Dende a Comisión de Festas de Queirú agradecen a colaboración de veciños e veciñas, establecementos ao Concello de Porto do Son e aos empresarios de todo Barbanza que colaboraron. Eu quería comentar que, bueno, estamos moi agradecidos tamén a todas as empresas de Ribeira, Porto do Son, Boiro, hasta Noia e a Pobra do Caramiñal, incluídas, por supostas de Porto do Son e das parroquias próximas, porque normalmente suelen apoiar moitísimo estas festas. Imaginamos que tamén é porque moita xente de Queiruga traballa nestas distintas poblacións ou imos a comprar e facemos tamén un pouco de, de vida aí. Por polo tanto, nos estaremos encantadísimos de que xente de todos eses lugares e de todas as parroquias próximas mesmas a Queiruga, Camaño, Baroña, Nebra, que tamén nos suelen apoyar e axudar, Xuño, San Pedro, pois que se sintan benvidos, xunto con toda a xente que está de turismo, que aproveite para vir aquí á playa e para vir ás festas, comer as sardiñas, comer a empanada, e bailar e disfrutar con nós. Convidan a toda a veciñanza do Barbance visitantes a participar das súas festas. Para facilitar o acceso, dispóñense de varias fincas que se van a habilitar como aparcamentos gratuitos, grazas á colaboración desinteresada dos seus propietarios e ao Concello que se encargou de facer a limpeza das mesmas. Rogan non aparcar na zona lindeira a praia, dado que existe unha prohibición de costas de estacionar nestas zonas.